buscamos gente para pasar un día divertido. O sábado 23 de maio, ás 11:30 da mañá, tes unha cita na terraza do Fourancho. Desde Ámbar e concomitentes organizamos un encontro super chulo. Ás 12 chega o prato forte. Gasta pista maratón de baile. Ás 2 os premios vermú libre. Avisa na casa que no vas comer. Nos vemos o sábado. Muy bien, pues chao. Wees blij, daar no mano, my, no mano, my, no mano, mano.